acompáñame ao seu perrito. Todos os días me preguntan lo mismo. Gonzalo, tío, lunes non tens outro que facer. Chuletón, hamburgués, ajuy, rabo, polo, pincho. Jorge, ponme un cuello, pero que non sexa moi caro. Hai no máis barato, pero fai miau. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, nas Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Moi boas, familia, estamos aquí en Paradela de Meis, de festa en festa, nas festas de San Gregorio. Eu, Tino, que queres que che diga? Eu vim aquí só a probar o bolo do Pascua. Non sei se ti sabes algo del, pero... Mira, o bolo máis famoso do mundo. En 2005 chegou a ter un récord Guinness por ser o bolo máis grande do mundo, máis de 6.000 lobos, 11 metros cadrados de bolo que vamos a probar seguro. Aquí estamos, arrancando de festa en festa, señores. Vindes con nós? Bueno, Paloma, xa ves, a xente estáse preparando para recibir o bolo. A mí se me empeza a cheirar a pan. Por aí ven o bolo. Vámonos a ver. Ven por aí. Aí ven, vámonos. Imos.
É a segunda vez que vimos. Eso é porque o bolo está bo. Sí, está moi bo, sí. De onde son? Emocionante. Eu pertenezco a Portas, a uns kilómetros de aquí cerquiña. É moi bo, moi emocionante, todo isto, moi bonito. E vimos pasar o día. Coral de Santa María de Paradela. Sí. Que tal? Vamos a dar música hoxe entonces? Bueno, como a todos os anos, vimos a facer a misa aquí todos, como a todos os anos. Todos cantos anos levan facendo, máis ou menos? Xa hai, ao mellor 10 ou 11 anos, máis ou menos, tampouco non é unha cousa exacta, pero máis ou menos. Que son, daqui todos da zona? Sí, somos daqui de Paradela, da zona da iglesia. Bueno, estamos aquí con Fernando. Fernando, vasnos contar un pouco a historia do bolo da Pascua, porque eu teño unhas ganas de probalo, que morro. Home, pois se ben biches a boa pinta que ten, E tu xa dá gusto velo. Sí. Imagínate comelo. Cantas horas dedicas a facer este bolo? Pois le dedicame sobre unhas 8 horas. 8 horas a facer isto? E cantos ovos leva? Pois sobre uns 6.000 ovos. Que é o que temos que ter para encher o molde que temos xa preparado para iso. Escoitei tamén que houve un récord Guinness este bolo. Sí, xa debe de haber uns 14 anos por aí, levámoslo ao Guinness tamén. Entón xa somos un número 1, aí que non saque nada. Ten unha pintaza, Ten unha pintaza, sí, verdad que sí. Son moitos anos de experiencia, Eu non entendo moi ben como vai o bolo e logo os ovos por riba. Isto prepárase a bandeixa, faise unha masa, que se fai unha masa especial con fariña e tal, pero depois leva manteca, leva huevos, leva azúcar. Isto hai que estender toda o que é a bandeixa toda, que ten 5 metros de largo por 2 metros de ancho. E os ovos por riba? E os ovos, botase unha capa de masa e depois hai que colocar ovo por ovo, un por un, desde o número 1 hasta o 6.000. Están cocidos os ovos ou non? Sí. Os ovos van ao forno, se pois teñen as 2 horas e media de cocción, coces o pan, mas coces o ovo. Sale todo cocido en conxunto. Bueno, pois probámoslo ahora, Hombre, isto dentro dun momentiño xa lle botamos man. Xa non hai nada. Xa non hai nada. Estamos aquí con Emma e Gelines e imos preguntarlle, sodes de aquí? Sí, eu nacín aquí. Eu dunha parroquia do lado, pero sí, tamén cerquiña de aquí. O sea, que vindes aquí todos os anos. Por supuestísimo. Sempre, non faltamos. E aparte nos encontramos a propósito. Sí? Sí. Sí, porque nos conocemos de fai 30 anos casi. Exacto. E vindes aquí a probar o bolo da Pascua, non? Vimos, sí, claro, sobre todo o bolo, o ambiente, o sitio que é espectáculo, e hoxe o día que saleu despois da Semana Santa que tuvemos, pois perfectísimo. Que sorte tiveches, que sí. Somos sortudas. Traedes o bo tempo. O tempo. Estamos aquí con Manuel Muñoz, o director da orquesta da banda de Bertula de Meis, de Paradela. Como levamos o día? Ben, bueno, é un día descansado, que empezamos a media mañán e ás 12 acompañando o bolo,
E nada, estamos ahora coa celebración da misa, despois é unha procesión e ao final, bueno, pues tocamos un pouquiño antes de que empece xa a charanga. E agora vai haber procesión, non? Sí, é unha procesión, bueno, que fai todo ao redor do que é o campo da festa e, bueno, é algo tradicional xa deste día de San Gregorio. Antigamente facíamos pola tarde un concerto o domingo, pero, bueno, de fai uns anos para cá xa non se fai así, pero, bueno, nós desde que empezou San Gregorio tocamos sempre aquí na festa de San Gregorio. Agora está a piques de rematar a misa e vai empezar a procesión. Eu, despois, non sei Titino, pero eu vou zampar, estou deseando probar o bolo e o churrasco. Mira, co rato que levo aguantando o olor a churrasco, non sei nin como me estou aguantando aquí. Nos imos ir a publicidade, pero quero vos recordar 986 710741 e estaremos aí para gravar a vosa festa. Ou de festa en festa, @canal Rías Baixas e aí estaremos. Imos a polo churrasco? Imos a polo churrasco. Pois a polo churrasco que nos vamos. Colaboran Concello de Meis, tradición e futuro, un lugar para vivir, crecer e soñar. Quitos Garaxe, venda de vehículos de ocasión, tuning e detail con estilo, boxes de lavado. Lardo carpinteiro, boviño, comida caseira e sabor auténtico de Galicia. A cantina, para tomar algo ou comer e seguir a túa ruta. Rumicar, vehículos nacionais e de importación das marcas Audi, BMW, Volkswagen, Mercedes e moito máis. Panadería Paradela, pan de verdade feito con amor e tradición dende 1960. Super Vilanoviña, carnicería, froitería, charcutería e todo o que precises, aforro e calidade preto de ti. Bar Samuel, o sabor de sempre como na casa. Bo ambiente, agardámoste. Remolques Incar, máis de 20 anos fabricando remolques a medida para todo tipo de transporte e a maior calidade. Sigaltec, todos os elementos para a instalación industrial nun só provedor. Aportamos valor. A cantina do Roxo, bo comer, mellor beber e a mellor compaña. Pantallas Bailet, o teu evento ou marca o grande, publicidade que brilla con forza.
Moi ben, familia, pois aquí seguimos, despois de ver a misa, despois de ver a procesión, o bolo, agora toca a festa de verdad, toca comer. Paloma, aquí te dejo. Vamos a polo pulpo. Eu vou contigo, tira, imos a polo pulpo. Bueno, qué maravilla. ¡Qué maravilla! Aquí sale costilla por todos lados, non sei con quen falar, este home vexo super concentrado. Pois sí, aquí un pouquiño, aquí como aguantando este calor, partindo no churrasco, e así estamos toda a mañán. Casi. Traballando a tope. Que tal, cantos kilos de churrasco temos por aquí hoxe? 900 son 1000 racións, así, sí. 900? É que mira pa aí, Mira pa aí eso, mira. E é verdade, está che dando envidia. Quisesme invitar, non? Polo menos. Mi mai, que mira pa aí. Boísima. Eu eso zampo todo, Para ter dereito a probar a costilla hai que por menos picar un man destos. Hai que manchar as mans. Ahora vamos a poñer atención á técnica de Paloma picando churrasco aquí duramente. A ver, Paloma, como é a técnica? Moi lento, vai. Explicación por aquí. A ver, máis fácil é que lle poñes así e cortes así dese xeito. Sí. Claro, así nunca te cortes. Que se sinte, Paloma? É que así... E que te crees, Tino? Que eu non fixen churrasco nunca. En verán, aí, con parrillada que fajo... Home, eu sei facer isto, A ver, que puntuación lle damos aquí a aprendiz? Notable. Notable alto, Ten que practicar máis, pero está ben. Pouco ritmo. Moi ben. Opinión. Encántame, boísimo. Permiso que me colo por aquí un segundiño. ¿Qué tal? Pues deixoume tirado. ¿Qué tal? ¿Cómo andamos? Hola, buenas tardes. Ahí, alegría. Muy bien, y estamos muy contentos que haya mucha gente. A verdad que un montón de xente. El día precioso. Sí, toma un huevito, toma. Así. Así. Vamos a comer un bolo fabricado en Panadería Paradela, que no hay otro como ela. Ti queres probar un? Mira, este xa. Este veña dai. Bueno, Paloma, como vai ese? Isto ten boísima pinta, pero é que eu non entendo moi ben. Eu non entendo, por que a miña vai pegada á cáscara? Mira, eu vou che coller un cacho de juego. Estamos esperando, sí, para el churrasquito y para todo eso que está muy bien. Pero bueno, este año hacen mucho el remolón, Llevamos 2 horas y pico aquí a la cola. Es mucho. Este año se pasaron un poco. Eso é para disfrutar da Pero festa vale tamén, la aí lle que dar tempo. Ya, filliño, pero es que llevo 2 horas y media aquí de pie. Estoy embarazada, yo no puedo estar así. O tú no ves que estoy embarazada de gemelos. Niño, que todo muy bien, hace un churrasco riquísimo y unas fiestas estupendas, la verdad. Venimos todos los años. Si no lo pasáramos bien, no veníamos. Eso es verdad. Está muy bien, muy bien. Lo malo es el sol, que nos da aquí en la cabeza y tal. Pero muy bien, preparan muy bien el churrasco y el bollo y todo muy bien. ¿De dónde veñen? Encantado. Nosotros de Villagarcía, somos de aquí cerca. De Villagarcía. Sí. Entonces conocen o bolo, o churrasco. Sí, perfectamente. conocemos todo ya porque venimos todos los años. Bueno, hola, sobriña, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Bueno, sobriña da tía, non mía. Claro. ¿Qué tal? Tamén esperando a ración Sí, de bolo? moi ben, estamos aquí todos os anos. E que é o que máis te chamou a atención do San Gregorio? O bolo, o churrasco, a Sí, misa? a min gustame todo, a festa, pasar o día aquí coa familia, vimos pola mañán e ademais hoxe o día acompaña, así que genial.
Estupendo. Este home por aquí que me está mirando de reollo. Que tal, caballero? Moi ben. Esperando o churrasco. Home, que menos. Ahora voulle facer unha pregunta de cultura general. A ver. O churrasco con salsa ou sin salsa? Con salsa. Con salsa, sempre, non? Sempre. E o pulpo tamén o catou? No, vou no coller agora para comer. Ah, pois casi lle vou coller o consello, vou tamén a coller o pulpo. Home. Veña, a disfrutar do Veña, día. igualmente. Gracias. Decídeme, cantos días levades de festa? De festa. A festa dura empezou o viernes, pero de festa a festa levamos moito tempo. Desde que empeza a proba do viño. E onte, como foi a festa? Onte foi tranquila, onte chegou o viernes. Coas 8 da mañá hai que estar aquí funcionando. Temos que limpiar a cacharrada toda que deixa a xente do botellón, temos que limpialo hoxe. O sea, que hoxe non colledes unha jorda, non? Bueno, hoxe hai que ir empezando a carburar xa desde a primeira hora. Ti xa empezaches, É como o coche, hai que botar gasolina. Claro. Non te vaya. Imos servidos xa de comida? Sí, vamos ben, sí. Que son daqui da zona? No, bueno, sí, somos da zona, pero do Grove. Hai do Grove? Sí. Veñen todos os anos logo aquí? No, que vai o primer ano. É o primeiro ano? Sí. Pois xa lle dixo que vai repetir co plato que leva, como me está cheirando. Bueno, a ver. Moi ben, aquí pasando uns días aquí, a primeira vez que veño aquí a Paradela. Estaba todo janoso de conocer isto, e moi ben, moi ben. Contento entonces? Moi ben, moi ben. É admirado isto. Que ven, solo, ven ca familia? Veño coa familia. Todos Vimos seis. a disfrutar. A papar, home, comer e beber, todo mal empezar. Senón, nada, se ves aquí a mirar, nada máis. Aquí hai que pasalo ben e por San Gregorio por os huevos que ten. Cajo en diola. E non leva bolo logo? Mira, estivo aquí debaixo. Ai, no, está aquí, está aquí. Está aquí. Pasa que ten... Vai equipado ao completo? Vamos equipado ao completo. O día está ben, aquí estamos vendendo no pulpo e mira, xa vedes que estamos a tope. A tope? A reventar hoxe xa. Vexo que está sacando pulpo, pero... Sí, señor, a mazo. A metro. Pulpiño aquí a destajo. A destajo. Sí, señor, pues nada, está moi bo día e a verdad que pois préstase para comer o pulpo, o churrasco, o roscón este que fan aquí, que é a festa do bolo ou algo así. Algo así, que esta é a primeira vez que veño aquí. Logo non sabías que este bolo bateu un récord Guinness? No, non sabía, no. Foi o bolo máis grande do mundo. Pois, iso ainda me enterei hoxe. Agora? Exclusiva. Exclusiva, exactamente. Que tal, como foi estes días de festa? Bueno, non está mal, dentro do que cabe, o tempo acompañounos, todo de puta madre, pois bueno, ese é o que espero eu, que todo saila ben, que as orquestas, a vermú de hoxe moi boa, indiscutiblemente do mellor que hai, e depois, nada, esperar seguir triunfando noutras festas e a poder ser as mellores orquestas. Moi ben, canto tempo levades vindo vos ao San Gregorio aquí a Paradela? Pois levamos vindo 4 anos dentro do Gabe. Bueno, negociamos a primeira vez e todo saleu ben e a comisión respétanos e nós a eles. Bueno, estou vendo por aquí de fondo que corea o nombre do Roxo, por algo debe ser, Bueno, por algo será, ou porque os trato ben ou porque eles me queren moito, unha de dúas. Vimos todos os anos, está moi ben isto, xa comemos aquí e todo. Que estuvestes atacando yo ao bolo, entonces? Sí, pulpo é o que faga falta. E a misa? A misa pouca, non toca. Que tal, disfrutando da festa do San Gregorio? Todos os anos. As festas da parroquia hai que respetalas. Hai que vir a ver o bolo récord Guinness, que non hai outro en comparación, e mira que ambiente. Hai que vir a nada máis. Estamos no Vermú. No Vermú. Que son, desde aquí da zona? A miña parexa, sí, é daqui de Paradela. E ela é amiga. Exacto, Manu é de Paradela, pero nós non. Xusto. Pero bueno, entonces vindes máis dunha vez aquí a... Sí, todos os anos. O San Gregorio en general. Viernes, sábado e domingo.
Fiesta a tope. Claro. E a noite verbeneo. Exacto. Canto tempo levades bebendo? Desde as 10:30 da mañá. O sea, hoxe xa non comedes? No. Ides comer o bolo? Sí. Churrasco, bolo non. Máis churrasco? Hoxe liamos aquí toda a tarde. Como levades o día? De maravilla. Está bo, que estás tomando? O bolo ou o churrasco? Churrasquiño e despois teño bolo. Ver. É que, con que te quedas? Que está máis boa para ti? O pulpo! Ves, ti eres das miñas, ves? O pulpo. E ti? O bolo ou o churrasco? Ou o pulpo? O pulpo. O bolo ainda non o provei, seguramente que está buísimo. Está buísimo, eu provei no antes e está riquísimo. Ahora mismo vou, seguro que está buísimo. Eu vou comer un trozo de pulpo. Buísimo. Que é o mellor para ti? O bolo ou o pulpo? Las dos cosas. As dúas, están moi boas, La verdad es que está todo espectacular, ¿sabes? Además, o sea, estamos en familia y no hay comida como esta, ¿sabes? En tradición familiar. Sí, o sea, el año pasado también estuvimos, nosotros tenemos mi yerno está, o sea, los padres son de aquí de esta zona y todos los años nos invitan y bueno, estamos todos encantados de la vida. Eu estou enamorada desta festa, que crees que che diga? Pues oye, la verdad es que es para ellos, ¿sabes? Bueno. Jesús, que nos queres contar desta festa? Que é o mellor para ti? Las atracciones. As atraccións e o bolo? También. Gústache moito, non? Claro, claro. ¡Por Estados Unidos! Estamos aquí con Carmen, que está buscando un sitio, pero que non encontra sitio, porque isto está a tope. A ver, Carmen, que traes? Que levas aí? Mi madriña, 3 bandexas de churrasco. El vino que tiene aquí el padre. E o vino. Esto todo? Por canto? 10 euros? 10 euros. Todo esto? No, e o pan, 10 o bolo? euros cada cosa. Cada cosa de esta, cada plato 10 euros. Y los huevos los tiene mi compañera allí en una bolsa. Somos 5 y aquí solo llevo yo 3. Pero a ver, ¿dónde comedes? Eso es el problema. ¿Ustedes comieron? No xa comimos. Pues gracias. Comimos un pouco de todo. Bueno, que vos aproveite, Gracias. Bueno, estamos con Marta, alcaldesa de aquí de Meis. Que tal, como se está vivindo a festa? Pois a verdade como todos os anos, con moita alegría, moi bo ambiente, boa gastronomía e a verdade que o tempo acompaña, maravilloso. Ten que ser super agradecido, non? Ver que isto se enche desta maneira. A verdade que sí, eu son daqui desta parroquia, sei o traballo que pasa esta comisión de festas, como moitas outras, e a verdade que verse recompensado con que a xente acuda e desfrute do día, pois a verdade que é moi importante. Eu teño unha pregunta xa por curiosidade. Ese bolo vai a volver a bater un Guinness? Estou convencida de que sí, hai moito empeño nelo, a verdade é que o traballo que fan é maravilloso, as mulleres levan moito tempo traballando, unha semana ou dúas xa previa recollendo polas casas e a verdade é que a xente se volca donando ovos e eu creo que podemos conseguir. Eu, mira,
quedei abraiado cando vin o bolo, o sea, vin que eran máis de 11 metros cadrados de bolo. Solo foi un intento ou hubo máis oportunidades? Non, se fixo un intento non porque non haxa ovos ou a xente non done máis ovos, senón polo forno onde se fai, que igual xa dificulta que se poida facer máis grande, non? Pero a verdade é que eu creo que está moi ben pero bueno, todo se consume, vedes que cola subo e que a xente se leva bolo para as súas casas, outro como aquí e a verdade é que é todo un éxito. Pois enhorabuena por este éxito, xa vemos como están as mesas e nada, desearte que disfrutes moito da festa do San Gregorio e que te unas a comer ya. Pues moitas gracias. En familia, nós hasta aquí chegamos, Paloma non para, nós imos seguir de festa en festa, recordade, as festas de San Gregorio de Paradela, aquí no Concello de Meis. Si queredes que vayamos a gravar, 986 71 07 41 ou de festa en festa @canalriasbaixas.com. Paloma. Nos seguimos de festa en festa. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal, ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad.